Aquí foi devastador, é dicir, o único que quedou limpo foi as hectáreas onde pastoreamos cos cabalos e cas vacas, e o demais todo, o que estaba cheo de biomasa, foi totalmente calcinado. A ver, no monte non houve axuda ningunha. No monte foi o noso traballo, levamos 4 días sin dormir, intentamos atallar o incendio a 3 km ou 4 daqui, porque no noso término é moi grande, temos explotación a 2 km e pico da aldea. Tuvemos axuda de veciños, desde o Concello proporcionarnos unhos batelumes, tuvemos aí a axuda de unhos veciños de Niño d'Águia que estuveron aí dándolle duro nos peores momentos e despois tuveron que marchar por seu pueblo porque ardía tamén. No monte non tuvemos axuda ningunha, no pueblo sí, no pueblo hai que lle agradecer a moita xente, aos bomberos da Coruña, bueno, personal tamén, brigadas do Concello, brigadas de todo tipo, voluntarios, no monte non. Bombeiros voluntarios de cidade de Xinzo e de Cambados, tamén gracias a eles. Sí, porque aí houve que salvar casas, porque entrou o lume por as fincas. No monte sí que non vimos a ninguén. Tuvemos unha descarga dun avión que por pena nos debeu ver cando estábamos intentando salvar a nave, foi o único que vimos no monte. Pois nada, eu tive unha pérdida dunha explotación apícola de un dos colmenares e nada, teño dous, un quedou intacto, pero o outro sí que foi devastado. No que está intacto é porque, bueno, as labores de desbroce e pastoreo por a zona fixeron que o lume non avanzase. Bueno, o incendio deste foi devastador. No anterior incendio do 2015 que calcináranse 3.000 hectáreas e agora, entre todos os concellos veciños, levamos 40.000 hectáreas. O problema realmente é a administración, o problema témolo nós, pero o problema é da administración porque os montes están sin limpar, hai unha cantidad de biomasa que nos rodea e realmente tanto os organismos como a administración poñen trabas a hora de incorporarse unha persoa, é dicir, podían facilitar o acceso a fincas particulares que están sin desbrozar e os particulares non as ceden. Entonces, aquelas fincas que estuvesen sin desbrozar e sin limpar, deberían haber unha legislación que implicase unha cesión por ese particular á persoa que se incorpora. Xa que os agricultores e gandeiros que se incorporan agora contan con poucas hectáreas, son difíciles de conseguir e hai moitas que están en desuso. Entonces, sería eso ideal. Pero aquí non hai unha causa en concreto, porque no propio incendio, na causa de incendio, tampouco hai unha causa. Unha pode ser unha desbrozadora, outro pode ser un pirómano, que tamén nos hai, pode ser unha tormenta, en algún lado hasta dicen que foi cristal que lle deu moito calor. O que está claro é o que dice o meu compañeiro, que todo está, ao non haber ningún tipo de productividade, todo está abandonado, e despois hai que reconocer que aquí hai algo de cambio climático tamén, porque a Terra estes días é un volcán. Nós estamos vendo aquí que é unha zona fresca, a Terra é un volcán. Levamos unha vaga de calor e eu nunca vin así. Apagamos nun lado, levántase, está ardendo todo o tempo, é horrible. E ese unido ao aire que fai aquí foi o que causou que isto non hai forma de paralo. Nin os profesionales, nin ninguén. Bueno, o que comentaba antes é que nós co rebaño de vacas cachena e tamén cos cabalos, que os podes ver aquí atrás, temos a zona limpa. De feito, todo isto que vemos quedou intacto porque é moi sencillo apagar o lume cando se propaga por o monte baixo. A iniciativa sería esa, é dicir, eliminar biomasa de forma procedéndolle a gandeiros e agricultores que se incorporan ou ben pois un desbroce da administración. De todos modos, a traba que temos, por exemplo, da hidrográfica, é dicir, que non deixa cortar nos regatos que están secos, o sea, que hai 10 anos ou 15 anos que non corre auga por eles, só no inverno, non deixan modificar unha tala de árboles, non deixan limpar a zona, non deixan facer encoros, pequenos encoros para facer puntos de auga. Eso estaría ben. O que pasa é que necesitas auga porque vemos que é o que está funcionando. Fai falta, nós o que apagamos, se houbera auga para mollalo, hubésemolo cortado en algún sitio, por lo menos aquí. O non haber auga para mollalo. Además, esta aldea é rica en auga, temos un montón de auga, pero necesitamos facer os puntos para poder coller helicóptero ou os bombeiros. Entonces, eu non falo de desviar ou modificar un cauce de un regato, porque xa non son ríos, son regatos que verdadeiramente secan moitos e podíamos ter un encoro preparado para o período de sequía.
Xa non falo de modificalo, sino de desviar unha parte da auga no inverno para acumular en puntos de auga. Pero na Comunidade de Montes de Lucenza levamos solicitando varios anos puntos de auga e a Administración non nos está concedendo, ou por falta de presuposto, ou por outras iniciativas, ou por medio ambiente, descoñecémolo, pero non está. Tamén temos solicitado a nivel particular, eu concretamente 12 hectáreas de control de queimas, unha queima controlada no inverno, está aprobada, pero levamos un ano sin executala. No pueblo veciño da Pedrosa levan 32 hectáreas solicitadas para control de queimas tamén, dende fai máis de 3 anos. E ainda non, o sea que a Administración ao final é a que pon as trabas. Bueno, primeiro, a loita ainda continúa, porque hoxe temos que mollar a zona, que esta é unha zona húmeda, está pastoreada, pero temos que dar o último golpe hoxe, a ver se a salvamos hoxe. Conseguimos salvar tamén as 400 alpacas que temos, conseguimoslas salvar, pero non van ser suficientes, porque unhas zonas de pastoreo tamén arderon, entonces nos, para continuar, necesitamos darlle de comer no inverno, porque é que, ademais, no pueblo tamén hai gando, é dicir, que o pouco que quedou non vai ser suficiente para 150 animais. Afortunadamente, de momento, salvamos os nosos rulos, pero ao non haber zonas de pastoreo non van ser suficientes. Bueno, realmente sí que hai que facer un estudio da aceptación que tivo cada gandería, non? Pero bueno, sí que hai un grupo de WhatsApp agora de cesión de erva e palla entre gandeiros, e eso xa nós o estamos facendo sin axuda da Administración, sigo dicindo, porque ao final os organismos das Administracións son o verdadeiro problema desto, non? É dicir, sí que hai unha cesión de alimentación que vamos a incluso ceder ou coller vendo se nos fai falta ou non, e tamén habría que solicitar axudas ou terían que dar axudas en canto a cisternas de auga subvencionables, porque hoxe en día están subvencionando a compra de tractores ou de maquinaria a xente nova, incorporación, o sea, xente que se dá de alta como autónomo, pero para as comunidades de montes ou a asociación de veciños non hai esa subvención, non existe. E aínda así, se existe, sempre con maquinaria nova. Nos solicitamos que sexa tamén con maquinaria de segunda man para xente que empeza ou xente para facilitarlle o traballo ás persoas novas. Pois nada, as axudas que podíamos recibir sería unha axuda directa, xa económica, para mercar medios de extinción, porque nós, por exemplo, os batelumes foron cedidos polo Concello de Cualedro, necesitaríamos pois, unha dotación de algún tipo de equipo para extinción, porque realmente os que estivemos en primeira línea fomos os da Comunidade de Montes de Lucenza, veciños de Lucenza, todo o mundo que quixo axudar, incluso voluntarios e demais. O que falábamos antes é o sistema de a política de extinción de incendios, que ao final pois, non se fai unha prevención e sí que se fai unha extinción. Os custes de extinción son moito máis elevados que a prevención. E incluso a prevención o podían facer terceiras persoas, sin implicar cartos da Administración. É dicir, mediante a incorporación de xoves gandeiros e gandeiras, e agricultores e agricultoras, para poder traballar as fincas. Porque xa, como dicía antes, teñen un montón de problemática para conseguir fincas, e hai un montón delas en desuso e en abandono. Entonces, a idea sería exixir a eses particulares ou a esas comunidades de montes ou así que teñan terrenos que non están aproveitados en unha cesión de X anos, 5 ou 10 anos, para gandeiros que quixeran traballalas ou veciños. Ese sería o primeiro, e así fomentaríamos unha prevención, incluso con menos custe para a Administración. Pois nós en concreto sí que temos unha solicitude aprobada de queima controlada no inverno, pero xa dende fai un ano, por distintas trabas, ou pois por falta de efectivos, por o cambio do tempo e tal, estámoslo alargando durante un ano, e, por exemplo, o noso pobo veciño, que é a Pedrosa, pois leva 30 e pico hectáreas solicitadas, concedidas de fai 3 anos, pero non se están facendo. Non sei se é problema de Administración ou de medio rural ou non sei onde ven o problema, pero sí que é verdad que está todo moi parado. Sería tamén unha prevención moi importante, que serían as queimas controladas de inverno. Non, case en exclusiva non. É verdad que hai unha incidencia, porque xa decimos, a terra está moi quente, hai unha vaga de calor, que aquí a verdad que non recordamos unha vaga de calor tan continuada, estamos a 800 metros de altura, onde sempre corre un fresco, e levamos de días que horribles, que nunca os vivimos aquí. É dicir, que
hai un cambio climático que pode influir, pero aquí son moitas as causas. As primeiras son pois, a propia causa do incendio, e despois xa o vemos que o monte está como está. Pero o que sí que nos gustaría decir é que estamos fartos de que se utilice o cambio climático ou que sea de arma política. Os políticos, se nós toca a campana, joder, ás 12 da noite están 30 veciños, pois os políticos tamén se terán que entender, se non somos capaces de poñernos de acordo e facer eso, pois terán que sentarse nunha mesa e falar. Non pode ser que tarde non sei cuántas horas en mandar o exército ou mandar a alguén, eu que sei. Terán que sentarse e falar, porque se non somos capaces, eles tamén o teñen que facer. E aquí hai moito rollo político, e agora virá o debate do cambio climático, de non sei que. Hai que buscar solucións, sentarse na mesa a buscar solucións, é o que hai. Pois non a comparto realmente, porque sempre se criminaliza o agricultor e gandeiro e realmente non teñen ningún tipo de culpa, porque cando se queima un terreno estamos 4 anos sin poder traballar ou sin poder utilizalo, entonces non ten sentido queimar algo para estar 4 anos sin utilizalo. Realmente o gandeiro e o agricultor, os veciños do pobo, son os primeiros en chegar ao incendio. Os medios tardan un montón, o que dice o meu compañeiro, é dicir, tardan un montón, non sei se é por tema político ou tema de efectivos, pero sí que é verdad que os que estamos ao pé de cañón, os que levamos 4 noites sin dormir, traballando, comendo no monte, traballando aquí, somos nós, os veciños e os gandeiros, que son os primeiros en traer os seus tractores e traballar e intentar extinguir. E hai que contar ca xente, porque nós aquí, por exemplo, si que os bombeiros nos deixaron que colaboráramos con eles, pero non se pode chegar a un sitio e decir, idevos e deixar o que temos, deixalo arder, non. Non o podemos facer, levamos moito tempo loitando por isto, joder. Bueno, sí que estamos vendo que dende os anos 80 pues isto está en declive, é dicir, as fincas deixase de traballar porque a xente pensa que non é realmente productivo, pero esta comunidade é moi rica, é dicir, a nosa zona é moi rica, é dicir, temos a zona limítrofe Xinzo de Limia onde hai pataqueiros que están facendo realmente un traballo e mantendo familias solo cas patatas. Aquí tamén é productivo. O problema que temos aquí é a falta de terreo, o sea, o terreo que non podemos utilizar, administracións que poñen trabas para non poder coller máis terreo, e tamén organismos como as hidrográficas que non deixan modificar, non deixan tocar, non deixan limpar os árbores e ao final a maleza crece e non podemos, con tantos árbores non se pode meter unha desbrozadora, hai que facer todo a man, non hai persoal. É dicir, o interesante sería que todos axudasen para facer isto, porque isto é noso, querémoslo manter, queremos seguir no rural, queremos limpar todo isto e temos trabas, por tanto, do goberno central como do goberno autonómico. É dicir, non estamos falando de cores, estamos falando de que a xente nun sillón, nun despacho, non pode dirixir o que aquí coñecemos de man a man. Aquí non estuvo ninguén para pagar, ninguén veo a ver. É dicir, tuvemos moi pouca colaboración. E ao final, quen apagamos fomos os veciños. A xente volcouse en traer auga, alimento, comemos aquí no monte, dormimos, tirámonos no monte. Estábamos desbordados e totalmente destrozados. Nesta zona, por exemplo, tamén influye bastante algúns pueblos que non temos concentración parcelaria. Eu creo que había que pensar en concentracións parcelarias pensando no CAI, pensando nos animales, pensando nos incendios, é dicir, colocar pistas en sitios moi concretos que poden salvar, porque, por exemplo, o pueblo de Lucenza é un auténtico polvorín, a pesar de todos os esforzos que facemos, non temos pistas, non vai haber concentración parcelaria, e hai que pensar neso, nunha concentración parcelaria que poida beneficiar tamén o que temos e, sobre todo, parar os incendios. Si se pensa neso, si se quere vivir aquí, temos que pensar nos incendios, porque senón isto é como vivir no Polo Norte, non hai condicións para vivir. Si isto vai seguir así, non hai condicións para vivir aquí, nin para levar un proxecto como este, pero nin para vivir, porque unhos veciños a maioría maiores de 60, de 70 anos non poden vivir nun sitio así que teñen que marcharse da súa casa por a noite, iso é horrible, non podemos vivir así, hai que estudiar, sentarse nunha mesa todos, contar ca xente que loita por isto, poñerse de acordo os políticos e intentar parar isto como sea. Agradecer por último a toda a xente voluntarios que viñeron tanto forestales voluntarios como bombeiros da Coruña, bombeiros de Xinzo que estiveron extinguindo onte, Cambados, e toda a xente que se volcou, veciños de outras aldeas que viñeron a traer auga, comida, prestando coche, o que necesitásemos, brigadistas voluntarios que viñeron en coches particulares, e de agradecer, moitas grazas por ese esforzo.